Despois de 13 días en alumnado no Ana María Dieguez, hoxe regresou ás aulas. A AMPA e as familias tomaron esta decisión por responsabilidade, logo de que o Conselleiro de Educación fixera referencia á Fiscalía de Menores. Esta mañá, as aulas da Ana María Dieguez de Asados volveron a encherse de alumnos e alumnas despois de 13 días de protestas, nos que as familias optaron por non mandar os estudantes á clase ou non cubrirse as necesidades educativas do centro. A AMPA Fonte da Revolta reuniuse coas familias e decidiron por responsabilidade regresar ás aulas, despois tamén de que o Conselleiro de Educación, Román Rodríguez, fixera mención á Fiscalía de Menores. Non imos permitir que se xogue co seu futuro. Por iso, chegados a este momento dende a AMPA, consideramos preciso dar por rematada esta fase de protesta desconvocando a folga Cero Nenos e dando paso á seguinte fase da protesta. Porque unha cousa está clara, as familias do CEIP Ana María Dieguez non imos a deixar de loitar, pero o que non imos a facer é entrar en unha guerra que non ten sentido de ser. Nin vamos a permitir que se nos ameace. Estamos exercendo un dereito e reivindicando unha deixadez por parte deste sistema que non garante a ensinanza de calidade, igualitaria e inclusiva da que presumen. A AMPA e as familias seguirán loitando por esa educación de calidade e igualitaria, reclamando que haxa os profesores especialistas precisos e o desdobre da aula de quinto de primaria. Peticións que se levan facendo semanas e lamentan que dende a Consellería só recibiran indiferenza. Non son caprichiños, son demandas reais a problemas reais. Dende o día 8 de setembro, por parte da Consellería de Educación, non recibimos máis que desinterés, indiferencia e falta de vontade por solucionar problemas. O que si recibimos foron ataques a través dos medios e nestas últimas horas incluso ameazas relativas aos protocolos de absentismo. A Fiscalía de Menores non está para isto, senón que se ten que preocupar de outras realidades moito máis duras e que van noutros sentidos. Dende a Consellería o que tiñan que haber feito e facer agora é vir aquí, acercar posturas, recibir as familias e falar de realidades. Na convocatoria que realizaron na tarde de onte recordaron que no Ana María Dieguez non hai persoal especialista en pedagogía terapéutica nin audición e linguaxe suficiente para atender ao alumnado con necesidades específicas e de apoio educativo. Esos recursos foron solicitados por parte do centro en tempo e forma. É tan fácil como respostar esta solicitude, pois esos números son reais e suficientes para entender a falta de recursos no centro. Queremos deixar constancia de que as familias estamos máis fortes que nunca e que dar por rematada esta fase da protesta non é sinónimo de desistimento, senón de responsabilidade, como estivemos facendo ata o de agora. Pois facer esta folga doulle unha lección de vida aos nosos fillos e fillas, e isto fainos un pouco máis fortes para afrontar a vida. A AMPA Fonte da Revolta está a traballar con outras organizacións de pais e nais para loitar de forma conxunta contra unha xestión que definiron de abusiva e sen escrúpulos. O primeiro paso dará este domingo en Rianxo cunha protesta na que colabora o Concello.